Logo dun ano e medio de obras no Estadio do Couto, o adestrador do Ourense Club de Fútbol comproba o estado do campo no que a tempada que ven van xogar na Primeira Federación. A categoría antesala ao fútbol máis profesionalizado. É un caso singular no deporte do balonpé español porque con 37 anos adestraría un mesmo equipo en 5 categorías diferentes. He pasado de la sexta, séptima categoría del fútbol español a la tercera, tanto el club como yo, como mi cuerpo técnico, y es muy difícil para un grupo de personas que trabajan en este cuerpo técnico, que no fuimos ningunos jugadores profesionales, pues estar tan cerca en los banquillos del fútbol profesional. Esta tempada o Ourense Club de Fútbol aspiraba a sumar 50 puntos e quedar no 8º ou 9º posto da clasificación, pero ao final acabou liderando o seu grupo da Segunda Federación logrando 73 puntos e o ascenso directo á Primeira Federación, por diante do Pontevedra. Rubén é o adestrador máis novo en conseguilo dende que existe esta categoría. Esto para nosotros es un hobby, poder vivir de tu hobby, más que de ascensos, tal. Yo lo que más disfruto, al menos hablo por mí, es del día a día, de poder cobrar de lo que es tu hobby. Este seguidor do Barcelona e admirador de Pep Guardiola logrou que o seu equipo fose o menos goleado do seu grupo e o segundo máximo goleador, un equilibrio entre defensa e ataque para o que, segundo él, non existen fórmulas máxicas. La clave, pues lo primero, acertar con los jugadores en verano, lo segundo, crear una familia entre cuerpo técnico, directiva y jugadores, y lo tercero, mucho trabajo. Na xornada 13, os xogadores sorprendían cunha tarta para celebrar os seus 200 partidos a fronte do equipo, os que sumaría 21 máis o remate da Liga. Licenciouse en INEF para ser adestrador de fútbol, conseguiuno con 25 anos. Agora a súa meta é lograr que o principal equipo da súa cidade suba á segunda división.